situación sigue igual, es decir, non ha modificado absolutamente nada. Ainda que o moito que poden escoitar que este concelleiro de Madeira que temos con unha lei longa di que non vai haber despidos, iso é totalmente mentira. É dicir, a nós solo nos valdrá cando a empresa nos convoque e nos pase comunicado un informe detallado que aquí non vai ocurrir nada no ano 2012. A partir de aí, entón, sí que nos valdrá. Mientras iso non ocurra, a nós non nos vale absolutamente para nada, nada. Digan o que digan. A situación é a mesma que tiñamos o 20 de outubro. É dicir, que por moito que escoitades, todo é mentira. De acordo? E no día de onte se mantivo tamén unha reunión de comité de empresa dos gimnasios e piscinas de Vigo. Os compañeros e compañeras do comité a dirección de empresa xa lle explica claramente que non van a incrementar o IPC real máis dos puntos que teñen no convenio colectivo porque non hai cartos na concellalía. O que se supón é que os compañeiros que tiñan pensado ter o incremento este ano non o teñan. E xa lle dicen tamén que eles abandonan a contrata ao 31 de decembro deste ano, co cal non saben que vai a pasar co servicio, dado que non está a concesión nova aínda publicada. Non existe ningún prego de condicións. Bueno, voltamos unha vez máis diante do Concello, xa que o concelleiro de limpeza, en este caso Ángel Rivas, e o alcalde que parece que está chantado nun buraco intentando arrastrar ou conseguir algúns votos nestes últimos días de eleccións. Seguimos aquí e continuamos aquí porque non hai unha resposta firme á retirada dos recortes para todas as concesionarias que dependen do Concello de Vigo. E temos que decir que hoxe estamos arrupados por outros compañeros e compañeras de diferentes concesións, delegados sindicais da CIGA, que colleron horas para estar aquí con nós, e tamén están afectados polo problema. Por que quere reducir os servicios? Cal é a intención final? Por que se incrementan as tasas aos cidadáns e se están recortando os servizos? Todas as preguntas queremos que o noso alcalde nos las responda canto antes, porque dada a situación estamos mirando que están intentando solapar e ocultar certos datos que se atenen, como por exemplo reducir o canon en todas as contratas. Hoxe non estivemos solos aquí. Hemos estado, e ha habido compañeros que son delegados da CIGA, de Cespas Sardins, Cespas Forestais, piscinas municipais e as compañeiras do colexio, da limpieza do colexio de Linorsa. Tamén ha habido traballadores de Contenur e traballadores do metal.